Debemos entender o contexto onde estamos. Debemos entender que non somos illas. Debemos entender que non somos froitos do azar, que somos froito de todos e todas vós. Debemos entender que non podemos vivir sin cooperar, sin tecer rede, esa rede líquida e de compromiso, que estamos obrigados a configurar un arquipélago de dignidade, que estamos obrigados a darlle continuidade á marea, o relato da marea, a forza da vontade popular, da marea que está en marcha. Debemos entender, e o entendemos todos os días, que estamos obrigados a non resignarnos, que estamos obrigados a decir todos e todas nós, dende diferentes posicións, dende diferentes posicións e políticas partidarias, dende diferentes culturas, que por nós non vai quedar. Non vai quedar que o cambio se instale, se consolide no conxunto do Estado e que sexamos capaces de abrir unha fiestra de cambio político onde poder mudalo todo. Queremos, polo tanto, máis marea para mollar os pés dos tristes cando suba e deixar a praia limpa para xeracións futuras cando baixe. Ese é o voso mandato. Este é o noso esforzo, o noso compromiso. A vos nos debemos, a todos e a todas vos. Con Joan Ribó vos deixo. Hai marea, forza e adiante. En marea.